O Premio Clara Campoamor da Igualdade de Oportunidades é un premio creado desde a Consellería de Igualdade precisamente para premiar, para pôr en valor o traballo de homes, de mulleres, de persoas e tamén de colectivos que traballan pola igualdade de oportunidades precisamente. Hoxe o tema das desigualdades é algo que ten que ser transversal a toda acción de goberno e a toda acción política e iso ten que trascender a nosa acción social. Con este quinto premio, Clara Campoamor a Igualdade de Oportunidades, queremos seguir motivando os colectivos, os homes, as mulleres e a mocidade a seguir traballando no plano da igualdade e traballar coa perspectiva de xénero para conseguir unha sociedade, un noso Ourense moito máis xusto. O mundo vou mudar, deixa pasar, deixa pasar. O mundo vou mudar, deixa pasar. Son feminista porque tuve a grandísima sorte de ter unha nai que me educou en ser independiente e unha muller de valores. Unha muller de valores nunha sociedade na que, bueno, pois parece que por as crenzas só hai unha moral única, un único modelo de familia e parece que non existe o resto. Creo que nacín así. Quero dicir que o de feminista a veces non o escolles, porque a medida que vai a vida avanzando e dando oportunidades, pois aprendes moitas cousas, ves a xente que pensa igual que a ti. Pero eu creo que son feminista desde pequena. A miña nai educoume así, sin ser consciente de que realmente me estaba educando dunha forma feminista. Por exemplo, eu non había discriminación a hora de xogar, xogaba cos nenos, cas nenas, co que me daba a gana. Entón son feminista en unha parte a nivel persoal por iso, porque xa é como se o levara dentro da alma, non sei, para min é algo natural. Eu son feminista porque son unha muller de esquerdas. Unha cousa ten que ver ca outra. Non se pode ser feminista se és de dereitas e non se pode ser de esquerdas se non és feminista. O feminismo é unha teoría política, é un proxecto de sociedade, un proxecto político, e aí estou eu, precisamente por iso. Bueno, son feminista porque son marxista e creo en outro modelo de sociedade, en outro modelo social, económico, no que as mulleres e os homens temos outra forma de estar no mundo e creo que iso sí, me fai feminista. E logo, claro, xa hai outro feminismo adquirido que xa é máis, digamos, de estudo, máis de preocupación, máis que a medida que tomas conciencia da problemática social, co que ocorre ao teu alrededor, xa, digamos, que extrapolas o teu interior para traballar xa en prol dos demais, por facer un mundo máis xusto e máis igualitario, Como non ser feministas se os salarios das mulleres é inferior aos dos homes en moitos sectores, cando a responsabilidade do traballo doméstico e o cuidado familiar siguen sin estar repartido ao 50%, ou como cando temos que seguir vendo cada mes varias mulleres asesinadas por homes que decían querelas. Eso se miramos na cercanía, se miramos ao lonxe, pois entonces nos atopamos con que a pobreza ten rostro de muller, con que hai mulleres que son lapidadas por ser acusadas de adúlteras ou nenas que sufren ablación do clítoris por unha suposta tradición cultural. Porque todo está baseado nunha serie de estereotipos en unhas medidas sociais das que nos discrepamos en absoluto. Creemos que a sociedade evolucionaría se todos nos podéramos relacionar como persoas liberadas, non? Entonces algo hai que facer ante esta situación porque hai que cambiala, non nos parece xusta, e aí está o feminismo. O feminismo é o marco. O feminismo é o movimento feminista que eu entendo non só formado polas organizacións de mulleres, sino tamén por todas aquelas mulleres que na súa práctica cotidiana, que no seu bon facer profesional, teñen a igualdade e a equidade como un obxectivo, como unha meta. Tamén sou feminista porque as mulleres, despois de moito loitar, conseguimos, por exemplo, unha lei que nos protexa na interrupción voluntaria do embarazo, intereses individuais que veñen derivados deste tipo de crenzas están facendo a través da obxección da conciencia que non podamos desenvolver este dereito na sanidade pública por moitas causas. Capire moza mamá, capire, ele moza mamela. Capire moza
moza mamá capire, ela é moza mamela. Estou na Marcha Mundial porque creo que é o único movimento social na Galiza que realmente é quen de aglutinar a todas as mulleres que, aínda que sexamos heteroxéneas entre nós, todas somos feministas e todos queremos avanzar por unha sociedade igualitaria. Me parece unha agrupación super permisiva, moi completa, independentemente de que sexa internacional ou non, é moi respetuosa cas ideas, as formas de pensar da xente, e ten unhas bases de pensamento, uns puntos que son moi fáciles de asumir por calquer muller ou calquer persoa en xeral. En principio, entrei na Marcha Mundial representando a área da muller de Esquerda Unida. Hoxe, aínda que non estivera na área da muller de Esquerda Unida, eu seguiría estando na marcha, porque é un movimento activo, un movimento internacional e un movimento anticapitalista. Inda que é unha organización a nivel mundial, funcionamos a nivel local, non é xerárquica, todas temos a mesma importancia e é unha forma de focalizar o noso desacordo ou incomodidade con certos aspectos da sociedade que nos atañen as mulleres. Estou na Marcha Mundial das Mulleres porque é un movimento internacional anticapitalista que loita para que en todo o mundo teñamos unha sociedade diferente, unha sociedade que construa pois dende outro modelo productivo, outro modelo social, outro modelo de valores, en definitiva outro modelo socioeconómico. E bueno, creo que é un movimento fundamental para as mulleres e non só, sino para o futuro das mulleres e dos homes. Porque quero aportar o meu pequeniño grau de area para a transformación deste mundo que non nos gusta e intentar conseguir unha sociedade máis equitativa, máis xusta, onde as mulleres realmente sexamos máis libres e onde a igualdade sexa unha palabra chea de contido e non meramente retórica. Entón, eu me sinto nela moi cómoda porque forma parte da miña ética personal, ten as mesmas preocupacións, defende os mesmos dereitos que eu quero, ten uns principios iguales polos que me rixo na vida, ideolóxica e políticamente tamén estou de acordo con eles, e me deixa ser libre, teño compañeras estupendas, me sinto moi a gusto axudando os demais, facendo que outras mulleres tomen conciencia. A parte, a Marcha Mundial nos pon as feministas galegas, as feministas ourensanas no mundo e pon a Galiza no mundo, que tamén para min é algo moi importante como muller nacionalista. A marcha foi quen de aglutinar no ano 2000 a unha serie de mulleres a título individual e tamén as mulleres que pertencían a organizacións sindicais, organizacións políticas, organizacións sociais e facer un traballo en rede, facer un traballo en movimento. A Marcha Mundial das Mulleres é unha rede internacional de asociacións feministas. Ten moitos obxectivos, pero hai dous que son primordiais, que serían, por un lado, o intentar que se elimine a pobreza e a violencia que se exerce contra as mulleres. O que máis me gusta deste movimento é que é de acción. Tamén hai outro aspecto co que comulgo moito, que é a pé de rúa. Na Galiza fomos quen de constituir unha coordinadora nacional galega, porque pensamos que como país soberano precisábamos ter autonomía e autodeterminación e capacidade de decisións. A Marcha Mundial das Mulleres recoñece a Galiza como unha nación sen Estado e temos entidade propia, temos voz propia as mulleres galegas no mundo a través deste movimento feminista. E en Ourense, concretamente, se creou a Marcha Mundial das Mulleres aproximadamente no ano 2003 para axudar a celebrar no ano 2004 en Vigo o que foi o encontro europeo. E, bueno, creo que é moi importante, de feito, unha das nosas compañeras galegas fai parte dos organismos internacionais da marcha, do Secretariado Europeo, do Secretariado Internacional, e, bueno, fai que a voz das mulleres galegas se escoite e construa coas mulleres do resto do mundo pois un futuro diferente, non, para este mundo. A marcha tivo un punto de inflexión moi importante cando as mulleres dos 5 continentes acudimos a Ruanda. No ano 2004
Ali en Kigali, na súa capital, fomos quen de aprobar a Carta Mundial de Mulleres para a Humanidade. E é un pouco unha guía do que nós somos. Reflicte 5 valores como son a xustiza, a paz, a liberdade, a igualdade e a solidariedade. E outro momento moi importante, penso que foi en Galiza cando se celebrou o 7º Encontro Internacional, donde acudiron mulleres de todo o mundo, tamén a Vigo, e donde todos os traballos que se fixeron naquel intre foron ao redor da soberanía alimentaria. No 6º Encontro Internacional se aprobou un plan estratégico para o período 2006-2010 con 4 eixos de actuación. Era o ben común e o acceso aos recursos, daí a feminización da pobreza que estamos vivindo, a paz e a desmilitarización, porque realmente en moitas latitudes se utiliza como arma de guerra castigar as mulleres, violar as mulleres, empobrecer as mulleres. As mulleres da Galiza tamén acudimos recentemente ao Encontro Europeo da República Democrática do Congo. Para a coordinadora ourense foi tamén moi importante non só que eu no 2004 acudira a Ruanda, que foi en representación da Coordinadora Nacional Galega, sino que agora recentemente unha compañera nosa fora eleita para ir ao Encontro Europeo que tivo lugar en Estambul. Digamos que sufro moito sendo da Marcha Mundial, como se fora de outra organización, porque tal como está o mundo hoxe en día, pois a verdade é que sufrimos moito, sobre todo polo tema da violencia de xénero e situacións, bueno. E aínda que temos unha igualdade ante a lei, non temos unha igualdade ante a vida. E polo tanto precisamos seguir avanzando e seguir loitando por unha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Mulleres en marcha, para que todas sexamos libres.